Non sei, miña filla, que mundo será o teu. Mundo, como sabes, é apenas unha palabra. En esa precaria condición pode ter o significado que lle quixeres dar. Porén, se lle quixeres dar un significado verdadeiro, mundo é moito máis que mundo. Pode mesmo ser a realidade que debía ser, en vez de ser, como xa sabes, apenas unha palabra, que a ti un poeta de primeira grandeza xamais sabe o que será despois de ser escrita nun caderno e por alguén pronunciada. Para min é unha palabra de significado bastante reducido. Gustaría que o seu significado non coubese apenas nunha palabra e fose un composto de cousas de verdade, terras e predios e xente de verdade a camiñar polas rúas. Que a injustiza que sinto e non quero ver propagada é o significado ausente desa palabra grande, onde caben os países todos e que asociamos a tudo que nos rodea. Asocio desde logo a ti, que é o mundo. O mundo. O mundo. O mundo apenas. Prescindo de aludir ás variáveis que a lingua comprende e nos desorientan aínda máis. Basta que non aliga nada de palpábel para perder significado. Podo escrevela, proferila e nada ter despois a que relacionala. Apenas o eco cando a trae de volta, ou a leitura, por exemplo, dun poema tan sentido quanto aquel que Jorge de Sena dirixiu aos fillos. O teu mundo non sei como será, Beatriz. Mais sexa o que for, con terras e predios e xente a camiñar polas rúas, só espero que sexa un mundo de verdade mesmo. Só pido que a palabra mundo non se torne nun lugar vacío no dicionario, sen nada ter por referencia, como sucede co meu, non sei por qué. Igual de resto o que sucede con outras palabras, desde logo coa palabra amor, que tamén non sei se serve o que sinto, como xa che dixen, e non contén todo o amor que sinto por ti, tan vasto quanto un mundo de verdade. Só pido que o teu non se desfaga así, que o mundo dá un inmenso traballo a refacer se for cousa de verdade e non apenas unha palabra ben escollida, desas que demoran a escoller, mais alguén decide por dentro dun poema, a pesar de ser unha palabra grande demais e ter pouco significado para min. O mesmo mundo que criemos nos cumpre telo con cuidado, como cousa que non é nosa, que nos é cedida para gardarmos respeitosamente. O teu non sei o que será. Só pido que teña aínda mellor significado do co aquel que hoxe imaxinas de verdade merecer. Mundo, como sabes, é apenas unha palabra e nesa precaria condición pode ter o significado que lle quixeres dar.